proxecto BioGov, celebrando a gobernanza da biodiversidade, cofinanciado polo programa Interreg Europe, está impulsado por un consorcio formado por 9 organizacións pertencentes a 8 rexións da Unión Europea, entre as que se encontran a provincia de Friesland, dos Países Baixos, a Axencia de Terras Flamenca, de Bélxica, a rexión Lozki, de Polonia, a Axencia para a Protección Ambiental de Mures, de Rumanía, a Fundación ADEPT de Transilvania, en Rumanía, a Asociación de Xestión, de Bulgaria, o Condado de Västra Gotland, de Suecia, o Instituto Forestal, de Eslovenia, e o Instituto de Estudos do Territorio da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda de Galicia, en España. O proxecto BioGov xorde como consecuencia da avaliación realizada sobre como se están acadando os obxectivos da Estratexia de Biodiversidade da Unión Europea para 2020. Esta avaliación está a indicar que se necesita dun maior esforzo e eficacia na aplicación dos fondos FEDER para deter a perda da biodiversidade e dos valores paisaxísticos, e fai un especial fincapé na necesidade de integrar estes valores nas políticas sectoriais. A paisaxe e a biodiversidade proporcionan importantes beneficios ambientais, sociais e económicos que son a base da economía sustentable, intelixente e inclusiva que a Unión Europea pretende levar a cabo. O obxectivo que o Instituto de Estudos do Territorio está levando a cabo no proxecto BioGov é o de desenvolver e implementar un plan de acción da paisaxe que axude a mellorar a eficiencia dos fondos FEDER en Galicia, destinados a evitar a perda da biodiversidade e os valores paisaxísticos. Co fin de contextualizar a problemática en cada rexión, o proxecto BioGov propón definir en cada rexión unha liña de partida, unha baseline na que se describa o estado e as causas que están provocando a situación actual no referente á perda da biodiversidade e dos valores paisaxísticos. En Galicia, a perda dos servizos ecosistémicos que a biodiversidade e a paisaxe proporcionan maniféstanse de forma moi notoria nos incendios forestais que de forma recorrente acontecen cada ano. Entre as causas que provocan os incendios está o abandono das actividades agrarias, a matorralización e o cambio climático. Nos últimos anos rexistráronse situacións climáticas extremas de vento, de sequidade e de masa vexetal combustible, que están facendo cada vez máis complexas as tarefas de extinción. Para a creación dun plan de acción da paisaxe en Galicia, escollouse como zona piloto o concello de Cervantes, que reúne no seu territorio unha gran riqueza ambiental e paisaxística recoñecida por figuras como a Reserva da Biosfera e Zona de Especial Conservación na Rede Natura 2000. E está catalogada dentro da grande área paisaxística Serras Orientais, comarca paisaxística Os Ancares Caurel, segundo contempla a Lei de Protección da Paisaxe de Galicia a través do seu catálogo. Neste contexto, propietarios de terras, agricultores, gandeiros e silvicultores, organizacións ecolóxicas e de custodia do territorio, expertos ambientalistas e profesores universitarios, a administración local e a autonómica, consumidores e emprendedores están traballando conxuntamente a través dun proceso participativo para acadar este fin, establecendo alianzas e acordos sobre as boas prácticas que deben incorporarse no plan de acción da paisaxe, tal que sirva para mellorar a eficiencia na aplicación dos fondos FEDER destinados a diminuir a perda da biodiversidade. Froitos dos obradoiros de traballo que se están levando a cabo polo grupo de actores mencionados, están emerxendo diferentes aspectos sobre os que o futuro plan de acción deberá incidir. O principal é o tema social. O agricultor, o gandeiro e o silvicultor como artistas da paisaxe e conservadores da biodiversidade están desaparecendo destas zonas de montaña. Outro é o relacionado coa conservación e posta en valor de prados de rega e campas de montaña, así como a práctica da transhumancia que se leva a cabo nos meses de verán nesta zona da Serra dos Ancares. Esta actividade está mantendo a biodiversidade en paisaxes agrarias de alto valor, constituindo o que se pode denominar como unha gandería heroica, debido ás limitacións naturais que caracterizan estas zonas de montaña. Tamén está emerxendo do grupo de actores a conservación e a recuperación de soutos e searas.
espazos tradicionais adevesados cun uso silvopastoril, onde asociacións de árbores senlleiras e cereal de inverno levan sendo desde sempre un gran valor en termos de biodiversidade e paisaxe, contribuindo ademais ao desenvolvemento rural con produtos de alta calidade. Como aspecto que abrangue os xa mencionados, estáse pondo de manifesto a necesidade de desenvolvemento do sector turístico de natureza, contribuindo ao mantemento das boas prácticas e á fixación de poboación local, así como compartir e concienciar a sociedade dos valores destes espazos. Desde a visión da Unión Europea, un plan de acción definido e acordado a través da participación pública ten maiores garantías de ser eficaz para deter a perda de valores paisaxísticos e de biodiversidade. Esta cooperación entre os actores territoriais inclúe o intercambio de información, o diálogo, a deliberación e a exploración de novos modelos de toma de decisións compartidas. As etapas polas que o proceso de elaboración do Plan de Acción da Paisaxe está transcorrendo son a conexión entre actores a través de relacións de confianza, o esforzo para compartir unha linguaxe e uns obxectivos comúns que faciliten a comunicación, permitir que emerxan puntos de vista diverxentes entre xentes con diferentes intereses, a cocreación de liñas de acción concretas ou boas prácticas, a converxencia de propostas nun plan de acción coherente, o compromiso de leválo a cabo en función das competencias e implicación de cada actor. Desde a perspectiva da Unión Europea, o proxecto inclúe unha serie programada de reunións de traballo e servizos de asesoramento entre os socios, de xeito que a participación nesta aprendizaxe interrexional sirva para coñecer as mellores prácticas que se están a implementar en cada país, co fin de avaliar a súa posible aplicación ou adaptación á propia rexión. Estas visitas de estudo permiten que os actores dun país se reúnan cos actores dos distintos territorios dos 8 socios de BioGov e que poidan discutir sobre o terreo as propostas de mellora das políticas que se están implementando co fin de diminuir a perda da biodiversidade e dos valores paisaxísticos. Cada servizo de asesoría entre socios céntrase nun reto rexional específico do socio anfitrión. O socio e os actores do país anfitrión integrarán as recomendacións resultantes do traballo de asesoría aportadas polo socio que se despraza na visita de estudo nos seus plans de acción rexionais. BioGov en Galicia propón a elaboración dun plan de acción da paisaxe a través da promoción de coñecemento técnico e científico sobre os elementos a conservar e incluir na infraestrutura verde de Galicia, tanto a nivel rexional como local, tal que sirva como modelo territorial onde focalizar os recursos e as medidas para facer máis eficiente o efecto dos fondos FEDER destinados a fomentar os valores da biodiversidade e a paisaxe. A análise da conectividade entre elementos prioritarios da infraestrutura verde local, como son soutos, prados, searas, campas, pasteiros, bosques de ribeira, avesedos, vías pecuarias, pallozas. O deseño e a posta en acción de medidas de xestión que favorezan a biodiversidade e a paisaxe. Na definición do plan, a través do grupo de actores na zona piloto de Cervantes, estánse tendo en conta aspectos como as oportunidades que a lexislación da Unión Europea está desenvolvendo no referente á biodiversidade, infraestruturas verdes e paisaxe, a vocacionalidade natural e as tradicións culturais locais, as necesidades de formación, acompañamento e valoración que precisan os agricultores, gandeiros e silvicultores, como verdadeiros artistas da paisaxe e conservadores da biodiversidade. A necesidade de alianzas da poboación local coas administracións públicas, coa poboación ausente con vínculos familiares e coa poboación en xeral e o mercado, para incrementar a súa concienciación e implicación na conservación da biodiversidade nestas zonas onde os valores paisaxísticos están en perigo. A proposta concreta de boas prácticas detectadas no grupo de actores locais ou as aprendidas no proceso de aprendizaxe internacional. A análise da viabilidade na implementación das medidas ou boas prácticas que se están propoñendo no Plan de Acción da Paisaxe. O Plan de Acción da Paisaxe en Galicia definido en BioGov aspira a ser extrapolable á zona de especial conservación Ancares-Caurel e á grande área paisaxística Serras Orientais.
Unha vez finalizada a fase 1 do proxecto, en maio de 2020, de definición do Plan de Acción da Paisaxe, empezarase a fase 2, de implementación, que durará 2 anos e que irá acompañada dun seguimento a través de indicadores que avaliarán a efectividade do plan e a cantidade de fondos aos que afectará. O resultado desta análise recollerase nun documento final que fará unha avaliación da mellora na eficiencia dos fondos FEDER destinados á mellora da biodiversidade e ao grado de integración destes nas políticas sectoriais, consecuencia do plan de acción definido e implementado. O reto do proxecto Biogov é conciliar, nun plan de acción da paisaxe, obxectivos relacionados co desenvolvemento rural, a conservación da biodiversidade e os valores paisaxísticos a través da implantación dunha infraestrutura verde en Galicia a nivel rexional e local. A paisaxe e a biodiversidade proporcionan os beneficios ambientais, sociais e económicos. Perder estes servizos ecosistémicos que a natureza nos dá gratuitamente e que son a base dunha economía sustentable, intelixente e inclusiva que a Unión Europea pretende levar a cabo, significaría un grave deterioro do equilibrio natural e da vida dos seres humanos.